Teo vai de compras. Un día antes de comezar o colexio, Teo, a súa nai e a tía Rosa van de compras. Entran na libraría para comprar un estuche e uns lápis de cores. Na tenda de tecidos, Teo está a probar o seu mandilón. Haberá que rebaixalo un pouco, di a nai. Paulo gústalle moito o seu chubasqueiro verde que lle están a probar, mentres Teo está a aproveitar para enredar. Entran na reloxería. Teo e Paulo están moi atentos a un reloxo de cuco. Cucú, cucú. Mentres a nai de Teo vai facer uns recados, Teo vai ao barbeiro para que lle corten os rizos, xa os ten moi longos. Logo entran na zapatería. Teo necesita unhas zapatillas de deporte para facer ximnasia e xogar cos nenos no colexio. Logo van á pastelaría recoller a tarta de cumpleanos que tiñan encargada pa Teo. Mira que tren máis bonito, di Teo. Veña, Teo, que é tarde, di a tía Rosa. Xa cho comprará teu pai á tarde. Moi rufo anda Teo co seu chándal novo, mentres Paulo está a divertirse pola súa conta. Que tenda máis rara, di Teo, que venden? Venden fíos, botóns, cremalleiras e todo tipo de cousas para coser, respóndelle a nai. Na farmacia van comprarlle un biberón para Paulo. Vai a susto! A tía Rosa foise pesar e engordou 20 kilos dunha vez. Indo de volta para a casa, xa cansos, Teo aproveita que a tía Rosa vai preguntar o prezo dunhas flores. El compra un ramiño de flores para a súa nai. Paulo xa vai dormir.